O Grupo Municipal Popular levará ao vindeiro pleno unha moción centrada nunha das principais realidades sociais que afronta a cidade de Ourense, o progresivo envellecemento da súa poboación. Segundo os últimos datos oficiais, máis do 31% da veciñanza ten máis de 65 anos, unha porcentaxe que non deixa de aumentar e que converte os maiores nun dos colectivos máis vulnerables e que máis atención require por parte das administracións. A moción dos populares reclama, en primeiro lugar, poñer en marcha medidas inmediatas e visibles a curto prazo, como melloras en urbanismo, transporte, vivenda, saúde, seguridade e participación social, ademais de loitar contra o edadismo ou a soidade non desexada, fomentando actividades interxeracionais. Por outra banda, pon de manifesto a necesidade de redactar un plan integral a medio e longo prazo para mellorar a vida dos maiores, aproveitar o seu potencial para a sociedade e situar a Ourense na vangarda da adaptación ás persoas maiores en toda España a prol dun envellecemento activo e saudable. A proposta popular inclúe, ademais, asegurar a participación activa do Concello de Ourense na red de ciudades amigables de las persoas maiores, dependente do Ministerio de Sanidade, e a creación do Consello Municipal de Maiores co obxectivo de garantir a implicación deste colectivo en todas as decisións municipais relacionadas co envellecemento.